Eu son de aquí. Desta raíz de nogueira que fende o mar. Desta carriza orientada ao inverno. Desta mer. Son de aquí. Eu pertenzo a este povo de natureza inmensa, con sabor a azuis cristalinos e verdes intensos. Nós somos de aquí, da Galicia rural de incríveis paisaxes que enamoran o mundo cando visto indagala a volta ciclista a España. Somos da terra que se tingue de mil verdes diferentes para recibir a primavera e de mil aves para vestir o outono, agasallándonos con vida xeración tras xeración. Eu son galega. Eu son galego. E por iso me considero parte das súas fragas, carballeiros, soutos e montes. Todos eles cheos dunha maxia que trasladamos á literatura en forma de contos e lendas, que acompañan o devagar sereno do noso povo. Para nós, os galegos, a natureza debe seguir sendo unha parte imprescindible do noso patrimonio, e por iso hoxe queremos reivindicala e defendela. Queremos reivindicala como tesouro colectivo e fonte de riqueza. Adoito escoitamos como falan os peregrinos dos mil recunchos maravillosos que agocha o Camiño de Santiago. Por que non procuramos a nosa riqueza desde o seu cuidado? Por que non investimos esforzos en manter o seu señorío e asentamos aí o noso futuro? Queremos defenderla de todos aqueles que, buscando un beneficio propio, poñen lume aos soños dos que somos máis novos. A terra que agora tedes é un préstito que vos facemos ás xeracións vindeiras. É responsabilidade de toda a sociedade guardala, protexela, cuidala e entregárnola de maneira que podamos gozar dela en plenitude. Os montes galegos arden cada verán no que xa parece un ritual cotián de ruína colectivo. E miramos, impotentes, como se converte nunha mancha de cinzas inertes, abafadoras e negras. Durante os meses estivais de 2013, o noso contorno próximo foi cruelmente atacado. Centos de hectáreas resultaron arrasadas diante nosa, mentre afogábamos entre fume e muxicas. Non queremos volver a converternos nunha lumieira visible desde o espazo. Non queremos máis incendios. Non. Non. Hoxe visitamos esas zonas e podemos ver como a natureza se esforza en darnos unha nova oportunidade. As árbores, os arbustos, as plantas e ervas abraman con ganas, aínda que inseguras, nun terreo castigado e empobrecido polo lume. Aproveitemos a súa xenerosidade para unirnos e defender. Somos escolares e creemos na educación da sociedade como medio para acadar a saúde medioambiental que agora está en perigo. Debedes ser conscientes de que diso depende o noso futuro como povo. Colaboremos entre todos. A árbore é o símbolo do señorío espiritual de Galicia. Vale máis unha terra con árbores nos montes ca un estado con ouro nos bancos. O día que salvamos o que vale unha árbore, aquel día non teremos necesidade de emigrar.